saúdo, bueno, levades 3 xornadas en perder, 5 puntos sobre 9, a segunda mellor xeira de todo o campeonato, despois desas 4 vitorias consecutivas. Como ves o momento do equipo? Buenos días, Emilio. Pois mira, encontrámonos nun momento que os resultados, bueno, non estamos a perder, e iso é moi importante para ir sumando unha boa dinámica. Pero sí que é certo que nos falta gañar así de sumar os máis 3 e nada, esperemos seguir sumando puntos para seguir mantendo esta dinámica. Bueno, o xogo defensivo levades somente encaixados poucos goles, menos por medio dun por partido, 7 porterías a 0. De todos os xeitos, que queredes mellorar nesta faceta defensiva do xogo? Bueno, eu creo que o noso xogo tense que tamén basar en ser moi sólidos defensivamente, porque sabemos que esta categoría é moi complicada e que mantendo a portería a 0 vamos a estar moi preto de gañar. Entonces, pois eu creo que con unha sólida defensiva e co traballo de todo o equipo para intentar achegarnos á portería rival, pois eu creo que vamos a estar máis cerca de gañar. Lucas a 10 paradas, tamén brilou en Irún. Conceder menos ocasións non pode ser o objetivo que teñades no xogo defensivo, Andrés, non na defensa en concreto, no xogo defensivo colectivo do equipo. A ver, tanto Lucas como Gonzalo son dous grandísimos porteiros, non? Leva 2 partidos Lucas que está a un nivel moi alto, e si temos que intentar reducir todo ese tipo de ocasións ao máximo. Pero bueno, eu creo que o nivel que se está dando defensivamente estáse a ver, porque levamos 3 partidos concedendo, como ben dices, poucos goles, entonces deso se trata. Así que temos que seguir nesa línea defensivamente e despois, pois, ofensivamente intentar, pois, convertir máis. Estivo 11 xornadas en marcar. Outro día Sergio Buza me comentaba en ruta de prensa post partido que se caixa solucións é chegar máis veces con máis xente. Bueno, que senso estades a traballar para mellorar o ataque do equipo? A ver, eu creo que como ben dice o meu compañeiro Buza, sí que é certo que nos está costando en último cuarto convertir un pouco máis, pero bueno, tamén non hai que olvidarse que neste último partido pois tuvemos esa mala sorte, se pode chamar, de ter dous largueiros e de non dar convertido, pero bueno, temos que seguir insistindo e intentar ser o máis verticales posible en cada partido, atreverse en último cuarto, porque eso temos xogadores de gran nivel, moi diferenciales individualmente para sacar adiante os partidos, non? Sí que é certo que nos está costando un pouquiño máis, pero temos que seguir incidindo niso, porque se seguimos vai chegar os resultados, seguro. Andrés, xa adaptados os sistemas tácticos e o estilo de xogo que quere Paulo Alves ou aínda vos queda? Sempre se pode mellorar, o equipo continuamente está a traballar para seguir mellorando, porque como en todos os partidos surxen novas cousas, temos que adaptar os partidos aos diferentes contextos e sempre se pode mellorar, non? Así que eu creo que estamos en constante aprendizaxe, pero sí, estamos ben, a verdade. Bueno, a nivel individual, levas 12 partidos entre Liga e Copa, prácticamente en 15 minutos de xogo nesta primeira federación. Como analizas a tua actuación ao longo do campeonato? Andrés, estás contento de como che vai? Bueno, sí, eu creo que funde menos a máis, sobre todo en termos defensivos, co paso dos partidos fume atopando mellor, sobre todo con máis tranquilidade, que ao final, pois, o ter unha pequena continuidade, pois dache tamén esa tranquilidade, dache tamén esa seguridade en ti mismo,
Eu creo que a medida que van pasando os partidos, pois cada vez me vou atopando mellor. Bueno, no de que estás máis satisfeito do teu xogo, que queres mellorar? A ver, do meu xogo eu creo que son un xogador agresivo, e son un xogador bueno, bastante rápido, non? Para o meu posto. Entonces eu creo que teño que seguir incidindo neses duelos un pa un, porque ao final, como defensa, o primeiro a defender, non? Entonces eu sei que teño que estar moi ben continuamente neso, e mellorar neso. E despois con balón, pois intentar xogar máis, intentar pouquiño a pouco, pois darlle esa continuidade ao equipo. Aunque, bueno, agora, pois, nestes partidos, pois, estamos sendo un pouco máis seguros, estamos xoando un pouco máis directos sin moito risgo, porque, ao final, os outros equipos tamén xogan, tamén teñen os seus xogadores diferenciales e tampouco podemos asumir moitos riesgos, non? Bueno, venir a fin de semana, o sábado, vas a Teruel, é colista, pero leva 7 partidos sin perder, Andrés, unha victoria e 6 empates. Te caes un colista, eu diría que engañoso ata certo punto, non? Totalmente de acordo. É un rival moi duro, como ben dixen na primeira roda de prensa que tuven. Todos os equipos estén onde estén na clasificación, compiten moito. Son partidos moi difíciles. Se non me equivoco, o Teruel leva 15 empates no que vai nesta liga. Iso dice moito do nivel de dificultade que teñen en cada partido. Entonces vai ser un partido con moita dificultade, que temos que salir coa máxima ambición para sacalo adiante, porque senón van lo poñer moi difícil. Na primeira volta gañachedes 2-1 Anxo Carro remontando un gol en contra. Bueno, primeiro que imaxes tes do equipo aragonés que practica un fútbol físico de moitos disputa de duelos, forte a balón parado. Bueno, non sei como o analizas ti. Pois analizo como todos os partidos, non? Como che dixen antes, todos os partidos desta categoría son moi difíciles. Eles son, como ben dices, vanse máis polo xogo directo, xogo máis individual, e sabemos que dependemos individualmente tamén de nós, de ser ganadores de duelos, desas segundas xogadas, porque ademais no seu campo pois vanse facer moi fortes. Entonces temos que ser capaces de solucionar eses problemas o mellor posible, e intentar ser moi verticales para poder convertir, porque senón vai ser un partido moi difícil.